Bo día, somos en Gales Reporteiros e vamos preguntar que é un Entroido choqueiro. E o toureiro de Vendillón. Seguídenos. Ola, somos os Gales Reporteiros. Usted sabe que é o Entroido choqueiro? Máis ou menos sei que andan con as tocas e que vístense de pelos e tal. O toureiro de Vendillón sabe algo? No, de eso non, porque eu non son de aquí. Gracias. Vostedes saben algo do Entroido choqueiro? Non temos nin idea. E do Entroido de Vendillón? Tampouco. Bueno. Vade nos lo enseñar. Bos días, vostedes saben o que é o Entroido choqueiro? Sí, E que é? pois é disfrazarse con cousas que temos por a casa, cousas vellas, aproveitar as cousiñas que temos. E sabe algo do Entroido de Vendillón? Do de Mendillón non. Bueno, pois moitas grazas. De nada, vos. Somos os Gales Reporteiros. Vostedes saben algo do Entroido choqueiro? Non me sei a verdade. E do Entroido de Vendillón non sabe. Teñeme falado del, pero non coñezo. Eso fai moitísimos anos e eu agora mismo, pois non. Pois moitas gracias. Moitas gracias. A vos. Buenos días. Bos días, vostedes saben algo do Entroido choqueiro? Pois non sei nada, la verdad. Pois no colegio estamos investigando sobre os entroidos que había aquí na zona. E saber algo do toureiro de Vendillón? Tampouco sei nada. Pois era como unha tradición que había que un touro saía a asustar a xente e despois facía un espectáculo con toureiros. Pero moitas gracias. Nada. Grazas. Bos días. Son un Gales Reporteiro do CEIP de Quiroga. Vostedes saben algo do Entroido choqueiro? No. Sabe algo do Entroido de Vendillón? Hai un individuo porque son dele. Podenos contar un pouco? Pues mira, ali agora non parato sería o touro, tiña un touro, había unha macada moi grande, e era o que había un toro, que andaba un torero diante do touro, e era así, moitos metros, moitos. Se colgábase todo a pouco. Agora non, agora xa non hai nada, porque quedan 7 visibles. Grazas. Nada. Menuda molladura apañamos, así non hai quen grave xeito. Os cables polos chans, aguantar o paraguas, falar ca xente, isto non vos está pagado. E xa vistes, pouca xente sabía do Entroido choqueiro. Pois o touro é o toureiro de Vendillón. Rapazada, temos unha labor importante, ensinarlle a xente. As tradicións dos povos non se poden perder. Queredes ver un Entroido choqueiro de verdade? Ai, e ver o touro e o toureiro de Vendillón. Acompañádemos o ver!